Todos os días escoitamos noticias moi negativas alrededor do coronavirus. Eu quero cambiar esa perspectiva, porque tamén ten cousas boas, tamén ten cousas positivas. Por exemplo, apareceu o coronavirus e cancelaron Operación Triunfo. Pois aí gañamos todos. E máis, pouco virus me parece, porque aínda siguen emitindo Sálvame Diario, Sálvame Deluxe, Supervivientes. Cando viña un virus que acabe con Telecinco, daquela sí que a situación se pode considerar grave. Pero a pandemia ten cousas moi boas, como por exemplo, as mascarillas. Sí, as mascarillas, porque os feos vénennos de maravilla. Por que? Porque tapan. Entón, xeneran un chance, unha oportunidade. A xente preguntarase, ese home será feo ou é que leva mascarilla? Quen sabe? Eu poño isto e podo ser eu ou Brad Pitt. A xente dirá pola rúa, ese que é, Brandariz ou Brad Pitt? Vivan as mascarillas, viva a democracia das mascarillas. Empaña un pouco as gafas, pero a idea comprendeuse, non?